Leonardo, onte nos explicaches o funcionamento desta borrasca de alto impacto que hoxe é como o seu día grande, por así dicilo, non? Sí, e que ademais da chuvia deixa outro protagonista, que está a ser o vento. Un vento que atravesa a península de oeste a leste, con rachas que superan ampliamente os 80 km por hora e mesmo os 100 en moitos puntos. Xa se chegaron os 130 en Carballeda de Valdeorras ou os 107 en Muras ou en Vimianzo. Tamén as chuvias están a ser copiosas e continuas, propias dos ríos atmosféricos cargados de moita humidade. Xa contamos que se formara no Caribe, ese río atmosférico, e que Leonardo o impulsa, pois sí, cara a nós, cara a península, como se se abrise unha billa de auga durante 24 horas. Pois durante a madrugada, as fortes chuvias desprazáronse cara ao norte da península, afectando especialmente o oeste galego, e a situación pode manterse así ata a primeira parte desta tarde. Desta hora, os rexistros de Meteo Galicia falan de máis de 50 litros por metro cadrado recollidos en Entrimo, case 40 na Arnoia ou máis de 37 en Fornelos de Montes. A chuvia vai seguir, pero xa en forma de chubascos, sen desbotar que algún sexa forte e mesmo con sarabia. E atención aos ríos, porque os problemas continúan pola escorrentía e pola fusión da neve que se suma a esas precipitacións. Leonardo non rematou, estámolo a ver, e na Limia as consecuencias suman e seguen. Alba. Sí, Bernardo, xa está de saber o estado dunha estrada, como por exemplo esta, parece un auténtico río, mirade por onde me está a chegar a auga, pero é unha estrada, non se pode pasar co coche e isto é un problema aquí na comarca do Limia. Son moitas as estradas que atópanse nesta situación. E o campo, mirade, outro dos grandes perxudicados. Non vou meter o pé porque non me fío moito do que haya debaixo, pero mirade a altura, espero que se aprecie, da auga do campo, pois que isto debería ser unha plantación de cereal, de pataca, compañeiros, pero está completamente asolagada de auga. Os agricultores xa non poden máis, dan por perdida a cosecha, porque xa vedes que non se pode entrar tampouco cas maquinarias, non se pode traballar e temen que todo o traballo do ano quede botado por terra, ou, bueno, mellor dito, por auga, compañeiros. Unha situación crítica aquí en Xinzo de Limia, que, por certo, por primeira vez activaron o plan inundal, porque xa vedes como está a situación. Mirade, mirade. Pois unha pasada, Alba, efectivamente, todas as pistas e camiños que conducen a Xinzo, pois a merced das augas, porque efectivamente, como dicía, chove sobre mollado. Temos a conexión con Ana Laje dende Meteo Galicia. Ana, non sei se hoxe pois poderán ver algo de luz eses veciños de Ourense. Como está hoxe a situación meteorolóxica? Pois precisamente hoxe aínda non. Aínda, como decíades antes, temos que ter paciencia, pero tamén, digamos que un dos días xa últimos dun temporal tan duro, o día de hoxe. Caracterizado fundamentalmente pola cantidade de chuvia, moita precipitación, sobre todo na provincia de Pontevedra, especialmente no interior, pero en realidade en calquera punto vanse registrar cantidades de auga moi elevadas. Xa levamos máis de 50 litros registrados en varias estacións meteorolóxicas de Meteo Galicia. E vai continuar chovendo. Tamén no noroeste de Ourense, suroeste de Ourense, na zona da Baixa Limia, aínda se agarda moita chuvia. Tamén suroeste da Coruña, en fin, moita precaución aínda. A borrasca Leonardo atópase no oeste de Irlanda, pero unhas liñas de inestabilidade asociadas a esa borrasca son as que nos están chegando aquí a Galicia e que nos deixan no día de hoxe precipitación en forma de chubasco intermitente. E poderíamos pensar, bueno, ben, chubasco, non é chuvia continuada, vai ser menos. Pois non vai ser menos, porque eses chubascos caen moitas veces con intensidade forte, mesmo poden ir acompañadas ocasionalmente de sarabia, pero o que sí que van acompañadas en moitos momentos é de aparato eléctrico. De feito, levamos xa no día de hoxe máis de 100 raios registrados en Galicia. Nestes intres están caendo especialmente na ría da Arousa. Pois precaución a todos eses veciños, porque xa, Ana, tivemos algún susto, seguro que hai moita xente véndonos agora mesmo. E, Ana, que vai a pasar nos vindeiros días? Porque vesnos avisando toda esta semana de que chega a neve.
chega a neve para mañá. Mañá, de feito, temos xa unhos avisos